Centos de bandeiras de Palestina ondearon hoxe en Poi e Pontevedra o paso da Volta Ciclista a España polas Rías Baixas. Milleiros de persoas acudiron á chamada para amosar o seu rexitamento á participación do equipo de Israel nesta proba e denunciar o xenocidio do Estado hebreo a Gaza. Consignas como esta foron constantes dende moito antes de que pasase o pelotón pola Ponte da Barca, pouco despois de unha cuarto do mediodía. Este foi o punto de encontro dos manifestantes que xa comezaban a congregarse nesta zona pasadas as 11:30. Aseguraban que este era o lugar onde había que estar hoxe en defensa dos dereitos humanos e contra a barbarie. Son 70.000 persoas asesinadas, masacradas, 23.000 nenos. O mundo está parado, o mundo non fai nada, é unha verdadeira vergoña. Isto é unha cuestión de humanidade, de impedir un asasinato cruel e injusto. Lle están quitando a súa terra, lle están quitando a vida aos nenos, que son o futuro do país, e non podemos permitilo. Eu personalmente ver un xenocidio retransmitido en directo non me permite ficar na casa. Non se pode consentir este xenocidio porque é un xenocidio e queremos apoiar o pobo palestino. Os manifestantes, entre os que había tamén representantes de formacións como o BNG ou o Partido Socialista, cargaron tamén contra a organización da Volta a España por permitir a participación do equipo israelí. Entenden que a vara de medir é distinta para este país o que se lle permiten cousas que outros non, como a Rusia no seu día sendo expulsada de eventos culturais e competicións deportivas. Creen que nesta ocasión o que se está a facer é un branqueamento dun país que entenden non debería poder participar en probas como a Volta. Está facendo que se chama un sport washing, non? Intenta normalizar Israel fora das fronteiras palestinas, como se non estivera pasando nada. Unha total provocación que participe un equipo de Israel en calquer competición, en Eurovisión, en calquer acto cultural, acto deportivo que haxa no mundo. É unha verdadeira provocación, porque son os nazis do siglo XXI. E a participación deles, pois igual que me parece moi mal que participen en Eurovisión. Si hai castigados outros países donde prohibiron que esos deportistas participaran nos eventos deportivos. E por que non en este? Nós non queremos nin que caigan os ciclistas, nin que se lastimen, nin que nada. Este era o momento no que chegaba a Ponte da Barca o pelotón custodiado por un amplísimo despregamento da Garda Civil, axentes a pé, en coche, en moto e mesmo desde o aire para garantir a celebración desta etapa. Ruido enxordecedor no momento do paso dos ciclistas, unha imaxe que finalmente se acabou producindo a pesar dos chamamentos a separar o deporte do resto, como facía nas últimas horas o presidente da Deputación de Pontevedra a través das súas redes sociais para non manchar, dicía, a imaxe das Rías Baixas, declaracións que hoxe tamén se criticaban aquí. O que mancha a imaxe das Rías Baixas é inacción, é quedarse de brazos caídos diante dun xenocidio, é permanecer equidistante. Creo que isto é amosar a dignidade dun pobo para con outro. Chámalle liberdade a facer unha carreira e non a deixar que, en fin, que o goberno israelí asesine xente inocente. E Mario Ruxe que había na barca de intentar cortar a ponte, finalmente o paso dos ciclistas foi rápido e sen ningún atranco. Minutos despois, o pelotón chegaba á rotonda da rúa Manuel del Palacio, xa en Pontevedra, onde se repetían as consignas nunha protesta a que tamén se sumou o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores.